Entramos no Obradoiro de Xedes Peón, unha dos máis de 30 artesanas que participarán este domingo na oitava feira de artesanía de Pallares en Guntín. Dase a conocer a xente, os, os traballos que, que elaboramos a xente que, está, que vivimos aquí. Amosará en vivo como elabora estas pezas, o igual que os cesteiros, ferreiros ou ebanistas que acudirán ao evento. A feira conta co apoio da Deputación, que promove artesanía como recurso económico no rural. Como comenzo, sería como complemento e se si as cousas van ben, pois pues podes vivir perfectamente de artesanía. O que nos gustaría tamén é que as novas xeracións teñan a posibilidade de, de disfrutar del e o mellor de vivir del. Pero a cita ten outro atractivo engadido, a súa ubicación no contorno do mosteiro de Ferreira de Pallares. As filloeiras Aquí un apicultor. O principal obxectivo dos organizadores é dar a coñecer o mosteiro para favorecer a súa restauración. Aínda que o vemos por fóra que está bastante consolidado, pois por dentro está todo caído. Unha xoia arquitectónica tan só 20 km da capital lucense que poderemos visitar este domingo con festa incluída.